Trátase dun convenio de colaboración que non ten por que implicar aportacións económicas, pero que suporá a unión de diversas institucións locais, comarcais e autonómicas co obxectivo de dar un pulo ao nomeamento de Cambados como Cidade Europea do Viño 2017. Representantes da FECA, Federación Comarcal de Empresarios de Arousa, de Cambados Zona Centro, da Mancomunidade do Salnés, do capítulo Serenísimo do Albariño e do resto de partidos políticos do concello asinaron esta mañá no municipio o convenio que levará aos presentes a reunirse unha vez ao mes. Isto que se trata é un órgano meramente consultivo, é dicir, non é executivo, e aquí o que se trata pois é eso, non, de que se faga unha reunión mensual o primeiro luns de cada mes para aí de estar representados todas as administracións e todos os entes que mencionei antes para, pois bueno, suxerir, coordinar, organizar, bueno, plantexar alternativas, plantexar, buscar recursos tamén, plantexar a búsqueda de recursos e, sobre todo, que a filosofía do proxecto da Cidade Europea do Viño é que todo o mundo, que todos se sintan partícipes deste gran nomeamento para Cambados, para o Salnés e para Galicia. Para os comerciantes e hostaleiros de Cambados, este convenio é unha fantástica idea, sempre que se traballe e se leve á práctica e non quede soamente nunha sinatura. Iso po comercio, que é o que represento eu, mas a hostelería, creo que fai un incremento de que a xente nos visite, e logo o incremento que o comercio se vexa en ventas, tanto o comercio como a hostelería. Pero, bueno, o que é interesante é que ese convenio non se agarde no archivo, que se siga traballando. Os empresarios da comarca ven moi positiva a unión das institucións, aínda que sexa de forma consultiva. Todo é positivo, o que hai que dotalo de contido e atraer, pois, turismo de calidade, poñer en valor Cambados, poñer en valor a nosa DO, poñer en valor os nosos viños, e creo que é tremendamente positivo, que Cambados sexa elixida este ano 2017 Cidade Europea do Viño, pois é para felicitarnos todos, non? O convenio coa Deputación de Pontevedra xa está asinado. En breves farase o mesmo con representantes da Xunta de Galicia e nas próximas semanas cos da Ruta do Viño e do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas.